Moi bo día a todos e a todas. Acabamos de ver nesta sesión do debate do Estado da Nación Galega a un Feijóo en estado puro, a un presidente insensible, a un presidente incapaz de sensibilizarse cos graves problemas que hoxe teñen unha parte moi importante dos galegos e das galegas. Mentres el falaba, coñecíamos o dato de que sube o número de fogares no noso país que teñen dificultades para chegar a fin de mes, pero vimos tamén un Feijóo entregado ao discurso da extrema dereita, entregado a repetir as consignas do Goberno central e certamente incidindo nunha liña que é a liña da irresponsabilidade. Desde o BNG temos claro que estamos nun momento político excepcional. Hai unha crise institucional do réxime do 78, unha crise que dinamitou a arquitectura tal e como a coñecemos, e creemos que a solución non vai vir de discursos incendiarios, non vai vir de envolverse nesa bandeira da Constitución e, desde logo, tampouco vai vir a solución de renegar do diálogo, da concordia e da necesidade de que os problemas políticos se solucionen con políticas. É precisamente neste momento cando é máis necesaria que nunca a política con mayúsculas, a defensa da democracia e do diálogo. Retábanos o señor Feijóo a que dixéramos de que lado estamos e desde o BNG imos decirlo con moita claridade. Estamos do lado da democracia, estamos do lado dos dereitos e das liberdades fundamentais, estamos do lado do dereito de todos os povos a poder decidir en liberdade o seu futuro, porque é un dereito que está recoñecido na Declaración dos Dereitos Humanos, e o que non imos estar nunca do lado é dos que envían porrazos, dos que envían a Guardia Civil a mallar a unha poboación que está reclamando democrática e cívicamente poder decidir o seu futuro e poder decidir en liberdade. Creo que tamén é un relato desolador ver a un presidente que nun momento como este, en que sí ou sí algo vai moverse no Estado español, a súa única proposta sexa o inmobilismo e é incapaz de defender o interese xeral do noso país. Hai inmobilismo cando o señor Feijóo o que nos di é que non podemos aspirar absolutamente nada máis do que temos neste momento, que a realidade é un futuro pechado e que os galegos e galegas temos que conformarnos e que resignarnos cos que hai. É tamén un discurso de alguén que non confía na capacidade, na potencialidade e no dereito que temos os galegos e galegas a progresar e non só a soñar con un futuro mellor, senón tamén a conseguilo. Creo que tamén neste discurso que acabamos de escoitar o presidente da Xunta o que nos demostra é que ten un síndrome de Montepío moi agudizado, que vive encapsulado nunha zona de confort que non é a zona de confort da maioría dos galegos e das galegas. A Galiza real, a Galiza que non quere ver o señor Feijóo, é a Galiza que ten moitas dificultades para chegar a fin de mes, a que ten que facer números cada inicio de curso, porque pagar os libros de texto é unha dificultade para moitas familias e as súas axudas non chega. Son os problemas de moitos cidadáns que este inverno non van poder prender a calefacción, ou son tamén os problemas desos mozos e desas mozas que o que ven é que a realidade é a precariedade e se non queren vivir aí, o seu futuro é a inmigración. Por lo tanto, nós creemos que esta é a Galiza que ten que expresarse pola tarde e que temos un presidente absolutamente insensível cos problemas do noso país, insensível con demandas democráticas que hoxe existen e que claramente perdeu unha oportunidade para ser útil e para ser unha parte da solución aos problemas e aos retos que neste momento enfrentamos como país. O único argumento que ten o señor Feijóo é que ten votos, pero os votos non lle están solucionando os problemas dos galegos e das galegas no seu día a día e vemos como hai unha falta de ambición e de confianza neste país que é certamente un lastre. Eu lamento que vexamos unha vez máis a un presidente que en vez de ter a cabeza en Galiza está pensando en como ser fiel e útil única e exclusivamente ao señor Rajoy, aos intereses do Goberno central e aos intereses do Partido Popular. Partido Popular, por certo, o partido máis corrupto da democracia e que non creemos que este en disposición de darnos leccións nin de democracia, nin de dignidade, nin de como se defende a este país. Por lo tanto, decepción ante un discurso
previsible, decepción ante un presidente insensible cos problemas da xente do noso país, que non recoñece o fracaso das súas políticas económicas e sociais e que nos quere mostrar unha realidade virtual máis propia dun capítulo de Black Mirror que do que pasa hoxe en día no noso país. Moitas grazas. Estalle preguntando pola reacción ao discurso do rei de onte a noite. Considera que o discurso de onte do rei foi un discurso absolutamente desafortunado, impropio, onde excede as súas propias funcións, neste caso como un xefe de Estado que non temos dereito a votar, e decimos con claridade que non representa o sentir do BNG. Nun momento no que era máis necesario que nunca o diálogo, o rei pecha esa porta ao diálogo, demostra a súa insensibilidade con miles de cidadáns que foron agredidos, fortemente agredidos e violentados por parte dos corpos e forzas de seguridade do Estado, cando o único que estaban defendendo é un dereito democrático como é o dereito a poder votar, porque unha democracia na que non se pode votar non é realmente unha democracia, e onde vemos que perdeu unha oportunidade para neste momento, desde logo, axudar a ser parte da solución e non ser parte do problema. Moi ben, ata aquí a reacción Moitas do Bloque grazas. Nacional.